Pois son Ana Esteve, son a directora da MICE Museo do Pobo Galego e, bueno, tamén formo parte da directiva de Proxeta, que é a Asociación Coordinadora de Festivais de Cinema de Galicia. Pois, bueno, é difícil ás veces baixo ese adxetivo, non? Ser precisa para dicir que é o cine etnográfico, pero de alguma maneira é un cine que trata de colectivos, non? De colectivos humanos, evidentemente, de grupos de persoas que teñen, digamos, algo en común. Sí, eu penso que o cinema en xeral, a imaxe en xeral, pero a imaxe en movimento como é o cinema é unha ferramenta moi poderosa para transmitir mensaxes, para incluso para transformar mentalidades, non? E en ese sentido, claro, se pode facer de moitas maneiras e desde moitos lados, non? Sí, bueno, eu creo que sempre está ben tecer redes en calquera ámbito. Facer das cousas, bueno, algo colectivo, ter unión, son maneiras non solamente de atoparse, sino tamén de compartir recursos, de intentar, pois, tamén conseguir maior visibilidade, é dicir, todo o que é a unión de sectores, como pode ser en este caso os festivais de cine, vai a ser sempre positivo, non? Para o sector, fundamental, imprescindible, que entre todos nós tamén haxa esa unión, esa coordinación, pois a quen individualmente pode intentar loitar, non? Por ter unha situación mellor como evento, pero se faz piñas, se faz forza, vas a ser moito máis visible, de cara, por exemplo, as administracións, que, en fin ao cabo, temos que ter un diálogo constante con elas, non? É moito mellor ter un interlocutor válido, recoñecido, como pode ser neste caso Proxeta, que fale un pouco por todos os festivais. Quero dicir, desde o momento que Proxeta existe, pois temos conseguido cousas que todos os festivais queríamos acadar, pero que cada un polo seu lado pois non se conseguira.